Moi boas, neste vídeo vamos a aprender a sumar e restar fraccións Se temos unha fracción de igual denominador, por exemplo Un quinto máis dous quintos É moi doado, pois to que teñen igual denominador É tan doado como sumar os numeradores Un máis dous serían tres quintos A que sí? Bueno, pois... Que pasa cando los denominadores son diferentes como son los ejemplos que vos puse en aquí pues nada tenemos que, que buscar una solución eh, para sumar y eh, restar dos fracciones como estas debemos atopar una fracción equivalente a cada una de las, pero con igual denominador es decir que tenemos que achar un múltiplo común a ambos denominadores, vale? un múltiplo común e como non xa sabemos facer o mínimo común múltiplo que xe sí, pois, pues, vamos a lo e a solución máis doada e rápida entón, aquí teño 4 e teño 20, non? entón, vamos a facer o mínimo común múltiplo e sería 2 ao cuadrado aquí e de 20, vamos a ver serían 2, 10 2, 5 5, 1 2 ao cuadrado por 5 Entón, o mínimo con un múltiplo de 4 e 20 Sería que 20, non? 2 ao cuadrado e por 5 Bien, 20 Entón, coloco aquí abaixo no denominador 20 Arriba deixo os numeradores E xa poño aquí un simboliño de multiplicación Agora vos explico Cogemos eh, 20. ¿m? Vámonos a dividir entre 4. ¿Vale? E este 20 vámonos a dividir entre 20. Entonces, vamos con primero. 20 entre 4 serían 5, ¿no? Bien. Entonces sería 1 por 5 arriba. Y ahora, 20 entre 20 sería 1. Por tanto, aquí arriba pongo 1. Ahora, como teño iguais denominadores, xa podo sumalo, por tanto, sería 5 por 1 é 5, 20 avos, máis 3 por 1 é 3, 3, 20 avos. Como resultado, dame 8, 20 avos. Que se quixésemos, poderíamos simplificálo, eh? Agora, poderíamos decir que isto é o mismo que, que 4, de zavos ou dos quintos. ¿Eh? Vale, bueno, vamos ahora coa seguinte. Entón, agora temos 16 e 20 nos denominadores. Unha vez máis, vamos a topar os mínimos con múltiplos. 16 de serían 2, 8, 2, 4, 2, 2, 2, Por tanto, 2 elevado a cuarta, De 20 serían eh, 2, 10, 2, 5, 5, 1, 2 elevado al cuadrado por 5 para mínimo con múltiplo, dos números que se repiten, que o 2, tenemos que oler o que tenga un máximo exponente, este y luego o 5, ¿verdad? Eh? Bien, por tanto. O mínimo común múltiplo de 16 e 20 serían 2 a cuarta por 5, o que é o mismo, que decir eh pois pues, 80, ¿verdad? Eh? Che, 80. Vale. Que serían 16 por 5. Bueno, vamos a lo. Entón, aquí abaixo escribimos 80 nos dous, cuidado que esta unha resta en este caso. Bien e arriba, deixamos os numeradores que tiñan, e xa poñemos o símbolo de multiplicación e aquí 6 por. E agora, primeiro, 80 entre 16, de acordo? 80 entre 16 e 5. Pois xa indico aquí arriba, o coloco aquí. E agora, 80 entre 20, vale? Coño, así porque me xadedes. 80 entre 20, que serían 4, verdade? 4. Vamos a lo. Bueno, vamos a efectuar las multiplicaciones. 2 por 5, 10. 10, 80. Menos 6 por 4, 24, 80. Como ya tengo igual denominador, yo aquí puedo restar tan ricamente. Por tanto, 10 menos 24 serían menos 14, 80. Que queremos simplificar, que non non lo pide o exercicio Bueno, pois pues somos así, queremos simplificar Pois pues nada, simplifiquemos se queremos, ¿eh? e si non lo piden Esto sería divisible entre 2, portanto sería menos 7, 40 años. Ala, aí o deixo, que os parece? A que foi doado? Vamos coa seguinte Unha suma novamente Agora, pídenme mínimo con múltiplo de 4 e 12 E eso sería de 4... Sería 2, 2, 1. Por tanto, 2 al cuadrado. E de 12, que serían 2, 6, 2, 3, 3, 1. Por tanto, 2 al cuadrado por 3. Para mínimo con múltiplo, tengo que llevar o 2 al cuadrado. 2 al cuadrado y e o 3, ¿verdad? Eh? Bien, por tanto, mínimo con múltiplo de 4 e 12. Serían. 2 por 2, 4, por 3, o 12. Bueno, pues nada. Venga, ya colocamos aquí abajo o 12, arriba disamos los numeradores tal y como están, y ahora vamos con las divisiones. ¿Mm? 12 entre 4, ya sa lo sabemos, ¿eh? Eso es 3, bien. Y e ahora, 12 entre 12, y eso 1. A que non había problema Bueno, pois pues entón 2 por 3, 6 6 doceavos 12 avos, 10 12 Teñen xa Iguais numeradores Por tanto Isto quedame 10 6 12 avos Ala Venga, que vamos a por outro Que isto xa está feito Bueno Novamente Xa vos digo eu Que Que de 6 doceavos O mínimo Que común múltiplo e 12. Vale? E se non o facedes, entón ora serían 5 por 12 entre 6, que serían 2. E 12 entre 12, 1, 1 x 1. Eso daría 10/12 mais 1/12. Resultado 11/12. E iso sí si que non podo eu a que non. Bien, vamos con unha resta agora. Eh, bueno, neste caso sería moi fácil, o mínimo con un múltiplo é 20. vamos vamos alá. 20 e aquí 20. Deixamos arriba o 7 e o 2. Ben, vamos coas multiplicacións. Vou a este para aquí que me máis doado agora. Vamos alá. Entón, 20 entre 4 a 5. Vale, 20 de 4, 5. Y ahora, 20. 20 entre 5 sería 4, ¿verdad? Por 4. Bien. Efectuamos multiplicación los numeradores. 7 por 5, 35, 20 avos. Menos 2 por 4, 8. Menos 8, 20 avos. Bueno, restamos esto. Eh, danos. 27 eh 20avos, hm? Vale. Vamos agora co último que nos queda, o resta Bueno, pois son moi ao mínimo con un múltiplo de 3 e 6, eh 6, se non, como sempre, o facedes, pero é evidente, eh, a que si. Sí? Entón xa os deixo aquí. Dejamos numeradores tal y como estaban, ahí, y ahora vamos, 6 entre 3, 2, y lo ponemos aquí, 6 entre 6, 1, bien, y lo ponemos aquí, ahí está, 2 por 4, 8 sextos, menos 1 por 1, 1 sexto, resultado final, 7 sextos. Bueno, espero que este vídeo vos fuese de mucha ayuda, o por lo menos para repasar, o alguna duda que estaba por ahí coleando que se solucionase, se te des todo claro, pues venga, al siguiente vídeo. Hasta luego.